acabamos de aprobar o plan de xestión 2014-2015 da Axencia Galega de Infraestructuras. Nos próximos dous anos, xestionará esta Axencia Galega de Infraestructuras un orzamento de 460 millóns de euros para seguir cumplindo o compromiso que temos adquirido en materia de infraestructuras viarias. Na legislatura pasada, a legislatura da crise económica, puxemos en servizo máis de 100 km de vías de alta capacidade, superior á legislatura anterior. En total, dentro do ano 2009 e ata hoxe, a Xunta puxo en servizo 133 km de vías de alta capacidade. E no ano 2014 ao ano 2016, incrementaremos en 56 km máis as vías de alta capacidade o que suporá que Galicia conte cun 60% máis de quilómetros de vías de alta capacidade das que tiña no ano 2009.